cantan xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a verdade me espanta. Non cantan xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a verdade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, ante as pegadas ao doso, faise no ar resonchío. Non cantará xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a verdade me espanta. Carro é cernadura, sabese carballo e freixo, que fermosa a súa feitura, que lixeireza do eixo. As cousas vanse arredando por onde o meu carro pasa, carreta merva probando, traime a colleita pra casa. Non cantan xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a verdade me espanta. Non cantan xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a verdade me espanta. Ola, boas tardes a todos. Ben, e vos dou as grazas por nos acompañar neste día, e dou as grazas como sempre a Maribel e a Gonzalo, a pesar que eu teño esta casa por miña, non veño con tanta frecuencia, e aparte me sinto moi unido a eles e forma parte do meu entorno vital, non? Pero iso tamén me honro de presentar a Mero, que eu fai anos que o coñezo, pero non tiña o trato que temos desde un tempo a esta parte, non? Eu coñecía das Romaxes, máis ou menos, e sobre todo temos un amigo en común, Pepe Carballo, que non só que nos una a nós, sino a moita máis xente, non? Cando el me falou de que el quería, digamos, publicar este libro e que quería publicalo con nós, para mí honroume. E honroume non só por este coñecemento e polo que significa Mero e polo que significan Fuxan os ventos, non? Eu agora, cando leín o libro, me estaba lembrando de que alá por o ano 67 a editorial tomou a decisión, eso viña un pouco de mans do enxeñeiro de ideas que sempre foi Xaime Isla, de sacar un selo discográfico. Como no ano 67, algúns dos que temos certa idade, lembrámonos que empezou, bueno, aquela folga de finales de novembro en Santiago polo conflito de un decano de químicas, a non decir o seu nome porque é un nome histórico, e daquela fíxose bandeira sobre todo dunha canción que moitos de vos sabedes e coñecedes, que o venceremos nós, que a trasladar ao galego Franco Grande acompañado con estos José Manuel Beiras. Certo que a Xaime lle axudou neste intento o propio Beiras, non? E alá, como non había ninguna posibilidad en Galicia, non só de editar os discos, senón de quen cantase, hubo que botar man de dúas personas que eran cataláns, non? Canta un tal, teño aquí o seu nome, Xulio Villares, e unha tal Jacinta. A Jacinta, como había que tamén facer patria, traduciron o Estranos na noite galego. E aí foi a aventura de Galaxia,
que pretendía ter ese selo editorial. Daquela, como sempre, ten ocurrido na cultura galega e sobre todo nesa empresa tan extraordinaria que é Galaxia e o milagre que é Galaxia, pois o diñeiro daba para o que daba, non? Entonces se quedou un pouco neso. Si é certo que Galaxia ten algúns audiolibros e ten publicado non e tal, pero este era un libro necesario tamén para nós, non? Así como eu falo do ano 67, Fuxan os ventos chega no ano 74 e, digamos, é a bandeira, máis ou menos que algúns mozos, ou xa empezábamos a ser un pouco máis que mozos, significou para o noso grupo e para Galicia. Eu creo que foi un revulsivo e aparte verdadeiramente algo necesario xa na incipiente transición, non? Polo tanto, estamos diante dun libro que percorre esa historia, que nos conta esa historia, e colateralmente non só de Fuxan os ventos, senón do que foi mudando o movimento folk en Galicia, non? Eu sempre me gusta decir que eu de rapaz, digamos, a infravaloración que se lle daban aos gaiteiros, non? E en pouco tempo vos, non só vos desde Fuxan, senón outros gaiteiros, pois os elevaron a un prestixio, polo menos hoxe en día, que non ten outros moitos músicos, non? Polo tanto, digamos, fostedes tamén pioneiros nesa batalla, non? E, digamos, sobre todo logo a implicación nunha vanguarda, unha conexión co que estaba acontecendo con outros cantautores, non? Por España adiante e por Francia, que nos puxeron un pouco na modernidade e no mundo. Por lo tanto, este é un libro máis que necesario leelo e reflexionarlo desde aí, non? E xa vos digo que cada aquela tuvo Galaxia que tomar esa decisión de que dúas personas estranas a noso, ese tal Luis Olivares e Jacinta, fixeran eso. Por lo tanto, isto non significa que pechemos, porque isto non leva a CD ni nada, pero sí importante porque nos rememora tamén a nos esa situación e circunstancia, non? A súa vez, eu creo que é un libro importante porque hai unha, me permita Mero, hai unha confesión de parte, non? En varios apartados do libro, onde verdadeiramente nos traslada cal foi verdadeiramente esa vida interna máis, digamos, bueno, máis conflictiva, quizáis, non? Pero sempre na obxectividade e na distancia e do cariño. Eu, para rematar, vou ler algo que creo que resume en parte esta parte que eu estou dicindo, o que significa para él Fuxan os ventos e, polo tanto, tamén significaron para mí, non? Entón, eu vos ler na páxina 207, xa no remate do libro, Mero di: agradecín crear e formar parte de Fuxan, aquel afán, ancello, desexo, utopía, aquela ilusión, foron uns anos os máis importantes da vida, cando un ten todas as forzas apostadas en soños, e desde alí coñecín as miñas mellores amizades, sempre dispostas e conscientes. Tamén coñecín baites, esa dobre moral apercibida. Todo pagou a pena, sobre todo, claro está, aquela xente fiel e honrada que teño e podo dar fe do que digo despois de tanto tempo en silencio. Sin quizáis isto que acabo de ler tampouco se pode entender o resto, non? A xente o mellor vai buscando outras cousas, non? Eu quedome con esta, verdadeiramente eu creo que a mí me parece tremendamente interesante, me parece dunha nobleza e de persona obxectiva e varil decir isto, e sobre todo dun ilusionado rapaz daquele entonces que sigue sendo agora ilusionado con os poucos máis de anos. A ilusión non é un problema da idade, non? A ilusión é, digamos, creer na causa, na idea, que é o caso de que nos une a unha serie de xentes neste país. E eu non vos dou máis a tabarra e lle cedo a palabra a Xulio, que vai intervir e o fará moito mellor que eu porque coñece moitas máis cousas. E así quedamos. Moitas gracias.
Boa tarde. A verdade, chamoume a atención como me chamou antes en Lugo, na librería Trama, en Santiago, na librería Pedreira, agora aquí na librería Cartabón, chámame a atención a posibilidad que teñen estes recintos grandes en espírito e en contido, pequenos quizá físicamente, en conter tanta xente. Verdadeiramente sabemos que este fenómeno prodúcese porque o libro interesa, porque o autor interesa, porque precisamente é o momento en que salir este libro. Pero bueno, hai que constatar esa satisfacción que produce ver que algo cultural impacta desta maneira. Bueno, este libro mero lévame falando del moito tempo, deu-mo a ler previamente e sorprendeume cando ven o libro editado o que pode ser subtítulo ou parte do título: Quixo o paxaro deitar na pola o seu chío. E eu deu-me vergonza preguntarlle a Mero de que me sona a min este título, porque eu sabía que o conocía, pero non sabía de que. Hasta que, bueno, afortunadamente eu teño millóns de papéis e a veces aparecen os que busco e encontrei un poema escrito por Mero, así titulado, que gañou o premio de poesía de Paradela pois fai 15 ou 20 anos. O premio de poesía de Paradela, modesto en apariencia, modesto en dotación, son 600 euros, e vai na edición número 28, a ese premio narrativa e poesía veñen alrededor de 500 orixinais en poesía e outros 500 en narrativa de todo Galicia, do resto de España, de Hispanoamérica, en fin, que é un premio importante. E a min sonaba eso, e verdadeiramente, cando publicou aquel poema, quixo o paixaro deixar na pola o seu chío, era un pouco, decir, marcar territorio poéticamente. É dicir, eu estuve aquí e dixen e fixen isto. E en este caso tamén é un pouco marcar territorio, pero non quero tampouco adiantarme en eso. Ano 1967 empezou a funcionar Radio Popular de Lugo. A de Vigo foi primeiro, a continuación Ferrol tamén, e logo Lugo. Éramos 20 rapaces ilusionados que arrancamos cunha emisora nova, e o ano seguinte, 1968, pois por este tempo, na primavera, aparece un cura que daquela nos parecía moi maior. Nós tiñamos 20 anos, o cura tiña 35. Dios, que bello era aquel señor que viña a predicarnos, e logo resultou que non predicaba tanto. Casou a todos os que puido casarnos, bautizou os nosos nenos, enterrou os nosos maiores, entrou na nosa vida e creou Fuxan os ventos. Tampouco quero adiantarme. Era Xesús Mato, un cura de Paradela que viña para Lugo, un pouco para poñer orden na emisora pola experiencia que había en que este home fundara en Lalín a primeira emisora de Radio Popular de España. Cando ainda non había autorización, el creou ali Radio Popular. O cura párroco tiña cartos, comprou unha emisora. Este non tiña cartos, nunca os tuvo, ni os vai ter na vida, porque non lle van. Entonces, el inda onte comentaba que tiña a emisora na súa habitación. Era un tolo pola radio, era un tolo pola música, por aí van os tiros, e cando chegou entre nós, chegou para quedarse e nunca se foi, nin se vai ir. Ao lado da emisora había o Colexio Menor Santísimo Sacramento, rapazas, e a el deulle, igual que fundou a Polifónica de Lalín, fundou o coro de rapazas, o coro do Colexio Santísimo Sacramento. Claro, como as rapazas eran todas, digamos, voces blancas, non tiña o abano suficiente de canto e interpretación, e buscou rapaces dos que iban por ali, porque claro, ao colexio das nenas iban os rapaces como as moscas ao mel, e por ali aquilo sempre estaba rodeado de rapaces. E escolleu os dous máis, non digo tolos, que sí, os dous máis arrebatados en relación coa música, que eran Mero e Mini. E entón xa naceu o coro, o coro Santísimo Sacramento, mesturou uno con eles dous, mesturou uno un coro que tamén formou no Colexio Hijo Garay do movimento daquela, do que había. En fin, e formou un coro. E ese coro chegou a ser Folk 72,
e Folk 72 transformouse en Fuxan os ventos. Mini Emero, ademais, tiña os da mau para cantar a misa. Mato foi o inventor das misas en galego. Inda hoxe, en Lugo, non hai ningunha iglesia que teña unha misa en galego a que se poide ir a tiro fixo para ir á misa en galego. Non hai. Bueno, pois este home fai prácticamente 60 anos, 55 anos. Inventou as misas en galegos, chamáballe para enfermos e impedidos. De paso, inventou a auxilia para redimir os minusválidos, en fin, foi un auténtico apóstol, pero aquí vimos falar, ou veño falar, de Mato, músico, que é o que nos afecta máis en esta cuestión. Mini Emero cantaban a misa dos domingos, que era seguida multitudinariamente por moita xente que non podía salir da casa, por moita xente que quería escoitar misa en galego. Sorprenderíase en algunha ocasión cando os cantantes Mini Emero interpretaban moi delicadamente aquelo de oh Jesús, donde carallo vas con la cruz? Con perdón, eso se leu pola radio e Mato, que é un santo, pois bueno, supoño que non vos separou dele. En fin, Folk 72. Este Mato era un armadanzas e entonces pois tiña unha visión de Galicia propia daquel tempo e quería facer algo diferente. E escribeu a canción Fuxan os ventos para decir como sería a súa Galicia ideal. E puxolle música. E concurriu o grupo a un festival que había en Mondoñedo, o Festival polas Festas de San Lucas, ano 1972, ganaron o primeiro premio. Aquel mismo día, aquela mesma noite, acordaron transformarse en Fuxan os ventos e naceron para a historia da música e para a historia de Galicia ese grupo irrepetible que do ano 1972 a 1973 entrou no cerebro e no corazón de todos aqueles galegos que, como decía Uxío Boneira, sabían que Galicia podía ser diferente, sabían que a música podía ser diferente. Así naceu Fuxan os ventos. Fuxan os ventos tiña unha filosofía extraña, claro, estaban, digamos, inspirados por un cura especial que non cobraban nas bodas, nos enterros, nin nos bautizos. Por lo tanto, non quería tampouco cobrar nos concertos, polo menos por principio, e empezaron a actuar, pois nos teleclús. Lugo chegou a ter 343 teleclús, casi tanto como o resto de Galicia. As terras de Lugo necesitábano e eran 343. En boa parte deles actuou Fuxan os ventos. Eu non digo que pagaran por actuar, pero cobrar non cobraron en moitos. Hai fotos onde se lles ve tocando subidos ao remolque dun tractor. Hai veces que se lles ve tocando nun pendello que parece imposible que aguante con aquela cuestión. Hai veces que tocaban con sonido ou sin sonido, que tocaban 2 ou tocaban 10. En fin, Fuxan os ventos revolucionou a música de Galicia en base o que xa tiñamos, en base á herencia dos devanceiros, en base a escoitar as vellas e os vellos que cantaban nas noites ao redor de lume, gravando, conservando, difundindo, depurando e cantando. En fin, ese Fuxan os ventos. Cando Fuxan os ventos celebra os seus 50 anos, bueno, pois efectivamente, hai que celebrar esos 50 anos de Fuxan os ventos. Pero para min, para moita xente, Fuxan os ventos acabou en 1983 e desde entonces foi diferente. Nobilísimamente, pero foi diferente. E na xente quedou esa memoria. Veredes, en Lugo, polas festas do San Froilán, celébrase unha misa en latín con motivo da feira medieval. E o Orfeón Lucense, que é o coro da catedral, canta esa misa na iglesia de San Pedro. Ahora a catedral, pero antes na iglesia de San Pedro. Fai 8 ou 10 anos, eu, por ser membro do Orfeón Lucense, vou sempre, e
aquel día, ao salir na porta, oíanse a Mini e Mero cantar Romances de Cego, que xe é oír porque era na catedral e hai 300 metros de distancia, algo así, non? Mais, sí, e casas polo medio, oíase, xuro vos que se oía e non era só eu que o sabía. E ali estaban dúas señoras que daquela me pareceron moi maiores, poño que eran máis novas que eu hoxe. Dúas señoras dixolle unha a outra: oies, son os Fuxan. Deixaran de estar en Fuxa 30 anos antes. Polo tanto, algo debe haber. E na mesma plaza de Santa María de Lugo, que está entre a catedral e o obispado, actuou, bueno, pois agora non me acordo o nome do grupo. Treixadura, ali hai un componente. Actuou Treixadura, ese grupo monumental, non me salió o nome, perdón, pero que estas cousas aquí dentro andan como poden en algún momento. Cantou Treixadura ali un día de San Froilán, o domingo das mozas, de noite, fará 5 ou 6 anos. E cando alguén, bueno, o voceiro do grupo dice: e agora vamos facer homenaxe aos músicos lucenses simbolizados en dúas persoas que nos teñen enchido o corazón de ledicia, no, como homenaxe a todos os cantores de Lugo, vamos cantar en homenaxe a Mini e Mero, vamos cantar o Carro. Non caeu a Catedral de Milagro, iso quere dicir que está moi ben construída e que aguanta o que lle boten, pero aquel día puido caer a Catedral e o Obispado de como cantamos todos o Carro, que a fin de contas xa temos un himno, non é cousa de andar remexendo, pero os cheiregos houbéramos feito de boa gana unha revolución para que o Carro fora o noso himno. É o segundo, deixamos a cousa así. E non sei que máis decir, pero que Mero tiña que sacar esa espiña. E esa espiña un pouco que se saca, deixando que o paxaro pouse na pola o seu chío, é xusto e necesario. Veredes, eu este ano tamén publiquei un libro sobre Xesús Mato, pero é moito máis directo e con moito máis conocemento de clase. Eu son testigo pasivo do que foi pasando por diante dos que ali estábamos co fenómeno de Fuxan os ventos. E dóeme que deixen en silencio a Mini e Mero, e dóeme que se deixe en silencio a Mato. Ten 90 anos magníficamente levados. Ten unha memoria histórica de todo o que pasou, pois con todas as aproximacións posibles. A súa memoria reciente, a memoria diaria, floxea bastante. Por iso, de cando en cando, hai que recordarlle algunhas cousas e hai que recordarlle que sigue sendo grande como foi por crear Fuxan os ventos. El foi a espoleta, estos foron a pólvora, e aquilo foi unha explosión de cultura, de raza, de carácter, de galeguidade. Fuxan os ventos, que viño comentando con miña muller cando viñamos desde Lugo, viñamos escoitando Radio Galega Música, nunca os escoitei en Radio Galega Música. Hai de todo menos esta xente que fixo historia, e aproveito para decir que está Pilocha, que é viguesa, pero os de Lugo temola conquistada e sabemos que boa parte da súa alma está ali connosco. Está Tino Vaz, que fai patria galega desde as terras do sur e de cando en cando fai incursións polo norte donde nos atopamos, e está a Nova Kenya, para demostrar que é posible seguir facendo música en liberdade e pescudando hacia atrás. En fin, o libro que vimos a presentar é un acto de xusticia, pero un acto de xusticia pola verdade, para saber o que pasou. Cada quen que tome despois a idea que queira, para saber o que pasou, para saber que Fuxan, en principio, foi Mato. Logo, foi os componentes daquela primeira etapa hasta o ano 83. Desde entonces merecen
seguir vivos e actuando e estando presentes entre todos nós. Pero nós, como decía aquel, viña a falar do noso libro, vimos falar do noso libro, vimos falar da historia que nos tocou máis de cerca e vimos a decir que Fuxan foi inmenso porque eran inmensas cada unha das partes que o formaban e que a medalla Castelao concedida a Xesús Mato foi unha das maiores xusticias que se puideron facer en relación cun home da Iglesia, da música e da sociedade. Gracias por escoitar estos desilvas pensamentos alrededor de un tema, pero que a fin de contas simplemente quere concluir. Este libro hai que leelo para saber de verdade o que pasou e logo cada quen que tome o camiño, o pensamento, a idea que queira. Moitas gracias. Ben, pois tócame a min logo falar. Non vamos a oír unha canción? Despois. Tres. Creo que O programa tres non é o que ti pensas, é outro. De todas formas, decirvos que bueno, eu son mero, eu si estiven desde o principio en Fuxan os Ventos, fundando Fuxan os Ventos, ningún dos que hai hoxe estivo en Mondoñedo. Ningún dos membros de Fuxan os Ventos hoxe estivo naquel concerto de Mondoñedo. Claro, quen pode dicir eso? Eu e dúas persoas máis. Gardamos silencio eu 40 anos. Des que deixamos no 83, Fuxan os Ventos, e contareivos as razóns de deixalo. Contareivolo. Porque é de xusticia facelo. E o que pasa é que a min, que escribín varios libros, tanto de relatos como de contos, como de poesía, que me encanta a poesía, pérdome nela, como terapia para min mesmo. Pois escribir este libro causoume unha dor fonda. Lembrar como se pode perder unha esperanza, unha ilusión tan grande, costoume moito traballo. De todas formas, sabede que este libro non só vai relatado o meu pensamento, van os documentos que o demostran. Cinguirse a memoria é fácil, incluso porque a memoria pode trocarse, pode variar, é voluble. Non. Pero cos documentos diante ti tes que arar por donde pon o papel. Entón, no libro vos veredes esa secuencia que hoxe negan outros, ou que non din. Porque, mira, houve estes días en Compostela, pasados un foro precioso, ao que non puiden asistir, estaba invitado incluso a participar, que se chamaba Pensar o Mundo desde Galiza. Creo que foi o día 9 de marzo. Trataba de falar, eran casi todos os ponentes, eran xornalistas, escritores, pensadores, intelectuais galegos. Trataba da posverdade, un eufemismo da mentira. Chamarlle posverdade e non ser tallante, dicir, pois eso é unha trola como un piano. Chámaselle posverdade, mételle os calificativos que queiras, pero xa non é a verdade aberta. Esa verdade a medias, esa mentira a medias, amañada de algún xeito para confundir, esa media mentira que nos proxecta políticamente correctos e con boa cara. Sí. Felices todos cara a un futuro incerto. Non sabemos que ven, xa repensaremos o mundo, din todos. Non. Por ser pasivos estamos perdendo falantes en galego. Incluso no rural, que é donde eu vivo. E donde os falantes, na miña escola donde eu daba clase, as aulas chamábanse con nomes de autores galegos. Aula Rosalía de Castro, Aula Castelao. Hoxe chámanse con un número en inglés. O retroceso
é bestial. A conciencia do profesorado retrocedeu anos luz. E eu, que son unha pequena cousa, unha pequena foula, sei que tamén vou nesa globalidade de perdas e sen presencia nas ganancias. Tamén quero camiñar nesa universalidade tan bonita que pintan, pero mantendo o meu tipo e a nosa cultura. Eu sí que non me vendo por esas historias, nin por unha homenaxe que me faga un organismo oficial, nin por moitas homenaxes que me fagan estamentos políticos. De hoxe, dame igual. Nunca fuxen os ventos, deitaría como se están deitando hoxe, a exposicións pagadas con cartos de todos e tapando o absoluto silencio que hai sobre a cultura galega, que abarca tamén aos gaiteiros, aos que lle siguen pagando 30.000 pesetas, iba a dicir, porque era o que cuantificaban antes. Non, é que é así. Este libro non lle vai gustar á Radio Galega, sabedes por qué? Porque eu nego-me a actuar nela. Por que non? Porque a última vez que estuvemos ali, e gardo con que demostralo, cantaba en playback Francisco e pagaron 1.300.000 pesetas. A nós, que éramos a Kenya xa, querían cuantificarnos en 30.000 pesetas que non quixen. E o grupo de gaiteiros que estaba, dabanlle un bocadillo nunha bolsa como cena e 3.000 pesetas. Ali foi a sentencia. Eso non se pode administrar, e moito menos tendo representantes políticos do noso pensamento. Ante eso hai que negarse. Ante a ignominia que se lle pode causar o idioma en donde se respeta únicamente un 33 utópico por 100 da lingua que se fala nos centros educativos, hai que opoñerse e non entrar adentro a falar, mentras non se poñan en pé de igualdade e de dereito coa nosa fala que se perde. E que o sabemos todos, non necesita demostración. Entón, un grupo que asuma o deber político e consciente non debe pasar por aí. A min dóeme, Pilocha sabe ben, porque participa tamén do conto, que nos chamen a nós para cantar donde non hai cartos, sempre. Pero despois levan a Panorama. Claro, por eso a miña contestación a Jalloso por teléfono. Dixo, coño, se viñerades cantar, eu que sei, uns cantos de reis, e dixenlle, mira, é millor que yo digas, non sei como se chama esa que canta tantas veces. Bueno, unha muller. Dixenlle, Regina dos Santos. Dixe, mira, é mellor que leves a Regina dos Santos porque cho canta e ademais enseña as tetas. Fun cruel, non? Na contestación. Colgoume e hasta hoxe, afortunadamente. Pero é que non hai dereito. De verdad que non. Desde dentro, as cousas non poden ser desta maneira que ningunen a un. E entonces, alguén ten que ser o primeiro e alguén ten que ser o que pete de alguna maneira e bote un xuramento capaz de que se dean conta. As cousas comenzan, porque isto é moi fácil, é un produto filosófico hasta certo punto. As cousas comenzan desde a obxectividade. Dicen é que hai que ter unha certa sombra ética. A sombra ética oculta os culpables. A equidistancia tan bonita que nos pintan pon na balanza ao mesmo nivel a víctima e o verdugo. E por riba pa nós, os verdugos sempre salen libres. Sempre. Non teñen responsabilidade ninguna, sobre todo os que andan na política. Aléntase a sospeita e, de paso, aproveitando os medios domesticados que temos, que son moitos, case todos, tamén o sabemos todos. Eu seino perfectamente. Eu sei de premios que están asignados antes de facer o cómputo de personal que participa.
Díxome Manuel María, Manuel María foi un gran amigo meu, incluso capaz de demostrarme a súa amizade, porque pasou incluso por riba da ideoloxía que practica e practicábamos, pasou por riba para demostrar unha amizade. Está no libro, 3 follas que me deu e dixo: se en algún momento tiveses necesidade de amosar estes papeles, non dubides en facelo. Aí van. Porque sí, porque as cousas hai que facelas ou senón non se fan. Moitos de vós que sodes amigos, está, xa digo, Pilocha, Tino Vaz, está Paulo, están algúns dos meus compañeiros da Quenya, que saben que nós estamos nesas batallas perdidas de sempre, absolutamente perdidas, porque son moi túzaros e moi vivos. Sábenas todas. Por que non nos poñen na Radio Galega? Eu podía vos contar incluso como en tempos, nos principios da Quenya, rayaban os nosos discos na discoteca. Sabendo quen foi. En Radio Nacional, e apareceu nun artigo que denunciamos, apareceu nun artigo que os nosos discos de Radio Nacional estaban rayados, intencionadamente, para que non se puxeran, para que non fose viable a escoita. Entonces, xúntanse así os silencios, paulatinamente. Decía Manuel María: gardamos nos arquivos da conciencia milleiros e milleiros de silencios que se encheron de mofo e podreceron e caíron ao chao esfarelados. É certo, nós estamos debaixo do silencio nunha lousa que pesa moitísimo máis que a nós. Esa equidistancia que algúns procuran para non distinguir entre víctimas e verdugos é unha sentencia maligna, demoníaca, que non podemos exercer. Mirade, a xente que, eu seino tamén, a xente que deita cos organismos oficiais ou con certas administracións ten todas as portas abertas. Todas. En Fuxan quixeronnos comprar para cantar en castelán. Que sí, e con cartos polo medio, moitos cartos polo medio. Era o ano 79, quen respondeu fun eu, e ademais sentirnos ofendidos, que era o que me apetecía que sucedera. Porque claro, xa estaba ben. Hoxe é moi complicado discernir, aínda que queirades saber a verdade, distinguir o bo do malo, é moi difícil, o verdadeiro do falso, o real do fantástico. É moi complicado. O virtual aparece por calquera sitio con semellanzas de autenticidade. Aparecen copias da verdade e aparecen copias da mentira. Quen mente, di que non mente nunca. Amosa como bandeira. Todos sabemos que a mentira é un recurso e unha arma ao mesmo tempo. Tamén é un escudo que despista. Por iso é tan difícil ler este libro. Eu son unha voz a discrepar. Nalgún sitio son 9 voces a discrepar de min. Sin embargo, de moitas cousas eles non teñen documentación. E eu teño. Vai aí. Vai aí, por exemplo, que o rexistro do nome Fuxan os ventos no ano 76 que no fixo foi Mato. Vai aí tamén que no ano 83, cando deixamos o grupo Minia máis eu, registraron eles comercialmente. Sí, ao lado dunhos chourizos. Tal como vos lo conto. Así é a historia como se narra. Aí vai o documento. Eu tiven a ben, porque a mí non me interesan vinganzas de nome, de dedo, borrar os nomes de quen o fixo. Pero os documentos están arquivados. O documento de Mato costou, por aquel entonces, na propiedade intelectual, 30 pesetas. Teño o recibo. Eles registraron cando nos marchamos na propiedade comercial. E comercializárono. Hai un viño que se chama Fuxan os ventos. Aínda hoxe. Mirade
como trascende o todo aquel cultural que nos gustou guardar, como trascende, como vai arrolándonos en mentiras, en irrealidades, e nós, que somos un pobo así, deixámonos adormentar e arrolar por cousas desas. Eu ben o sei, ninguén fala de nós, da Quenlla. A Quenlla naceu para facer o que fuxan os ventos non fixo. Pero iso non é que o diga eu, iso demóstrase. Iso está palpable. Vos mirad a discografía que sacaron, a partir do ano 83, decídeme unha sola canción comprometida. Unha soa canción comprometida. Non hai ningunha. Os cantores sabemos como se pode dulcificar as administracións e as subvencións, os organismos oficiais. Si somos mansos, e aramos por donde mandan. Si imos a lugar e cantamos en playback. Sí, sí. É así. Entón, é normal que ninguén fale de nós. Da Quenlla, hoxe están aquí 3 compañeiros, os que lles agradezo que viñeran, faltan 2 que non puideron. É unha realidade que nós sabemos e aceptamos. Nós seguimos facendo traballos serios. Hai pouco deronnos un premio internacional do que non se fixo eco ninguén en Galicia. Descubrimos, mirade por donde, unha cousa pequena, un trovador que resulta que existe 250 anos antes do que os literatos tiñan entendido. Apareceu nos cancioneiros de Colocci Brancuti en Roma 10 cantigas, 9 delas de amor e unha de amigo. Ao revés, 9 cantigas de amigo e unha de amor, que fixo un señor que se chamaba Martín de Padrocelos, nativo de Padrocelos, en Samos. Ninguén lle deu a mínima importancia, chamáronme, mira por donde, alguén da Universidade de Vigo para dicirme que era un tolo. E contesteilles, mira, fai o favor, mira, busca este señor. Chamou ao cabo dunhos días, pediu disculpas. Pero o peor do conto era que era profesor de literatura na universidade, que manda truco. Eses 10 poemas musicámolos. Eses 10 poemas tuveron un premio internacional de escritores e amigos do Camiño de Santiago, de todo o Camiño de Santiago por Europa adiante. Deronnos un premio que nos houbo a maravilla, porque non estamos afeitos a que ninguén nos dé un bico nos ollos. Eso pasou coa Quenlla. Non o vistes no periódico, verdad que non? Porque non deitamos con eles. Perdeuse o valor ancestral da verdade, hoxe hasta creemos as mentiras. Somos quen de mirar a televisión, saber que están cantando en playback e poñémonos igual de contentos que se cantaran en directo. Vemos unha orquesta onde non hai mulleres e sonan voces femeninas e bailamos tranquilos, non nos importa. Todo iso é porque aceptamos xa moito da mentira que nos contan. Eu que sei, o peor, e isto non o din eles, é que esas noticias reforzan en nós unha certa xenreira, sobre todo os que temos a posibilidade de escapar do mundanal ruído. A mí non me importa contar que eu viña a Vigo, para min Vigo era Suso Bamonde. O meu compadre, o meu afillado anda por aí, Susiño, o único fillo que tuvo Suso, e do que son padriños xunto con Lola, que era a madriña, a irmá de Suso, e nós viñamos polo arredor e íbamos dormir á pensión Bamonde, que era na casa de Suso, armábanos unhas camas polo chao por donde fose e dormíamos ali. Carállole, pero chegou o tempo en que a xente xa non doblaba a dormir de calquera maneira, senón que pedía condicións de dormir e exixía que tuveran tantas estrelas. Carallo. Cando suceden estes aconteceres nun grupo
Nun grupo, un sabe que ten que aguantar as tensións que se poidan producir, porque é normal que pensemos diferente. Pero cando se empeza a dar nun grupo reivindicativo, que reivindica a xusticia social, e alguén empeza a poñer condicións de ir ao Hotel México, que quedaba aí abaixo, era o mínimo que se aceptaba. Por exemplo, por poñer un exemplo. Entonces empezan a cambiar as tornas. O que sucedeu, para que o saibades e para que vos lo diga eu en directo, no ano 83, o día 8 de xaneiro, ao vir das vacacións, houve unha reunión en donde 7 persoas postas de acordo dixeron que había que cambiar a liña do grupo. A liña do grupo era fácil. Nos actuábamos, cada quen só podía cobrar do grupo os gastos que producía. Ti facías tantos kilómetros, pagábase por kilómetro. O día aquel apareceron unhas facturas de difícil digestión para min. Non me parecía ben aquelo, pero bueno, eso non era importante, eso podías amañar falando. Non era importante. A min os temas económicos, pois como que me daban, non me daban igual, pero molestaban moi pouco. Pero ali se nos fixo unha proposta de cambiar a liña do grupo. O grupo tiña que deixar a liña de compromiso e tiña que se comercializar. Eso puxos en riba da mesa. Dúas liñas fundamentais na existencia de Fuxan. Ti a Fuxan os ventos, aquel do 72 hasta 83, ti sacaslle o compromiso social e sacaslle esa outra parte de non comercializarse, porque claro, nós cantábamos na toxa e pagaban como que hai Dios. Pero a actuación da toxa daba para facer 5, donde estaba a Caixa de Resistencia dos do Ferro, donde estaban os presos políticos, viñemos aquí, a Vigo, a cantar para a xente do Grapo, que estaban perdidos e sin cartos. Alguén tiña... Nós acabamos dun sitio para meter noutro. E amén diso, pero no 83 dixeron que non, Como se demostra iso? Dixérono públicamente. No libro tedes os artigos donde din que nos vamos a comercializar, aínda que o neguen hoxe. Aí está, no libro. E donde din que agora xa hai organismos que velan polo cuidado da xusticia social. Mentira cochina, hasta hoxe. E o que nos queda. Como podedes ver, todo isto provocou en min un desacougo. O desacougo que provocou, porque eu ese día marchei, Mato xa estaba fora. Mato era o que buscaba sempre as actuacións de perder cartos. Sempre había aventuras, que se os minusválidos da Coruña, que se o grupo de teatro de non sei que, íbamos alá e tiñamos que pagar nós. É dicir, Mato era un envaine total e absoluto. Bueno, a Mato insultárono dicíndolle que xa estaba ben de vendernos, que se seguía así que acababa con nós. E botouse fora, marchou antes que a nós. Na reunión esa marchou Mini e marchei eu. Con grande pena, porque fuxan os ventos hasta ese momento, foi realmente algo milagroso, algo máxico. O trato que tiñamos ca xente, o coñecemento con autores, con literatos, con xente do común, xente que nos traguía unha robaliza como pago, porque cantáramos ali, que iso é o verdadeiramente importante. Ali desvaneceuse todo. 7 persoas votaron a favor. A favor! Eso non está na exposición, cando vos veña por aí non o poñen, Non. Pero votaron a favor de comercializar o grupo e de deixar o compromiso social. Eso podía dicilo eu. Non, está dito nos medios de comunicación e as declaracións deles están aí. Que eu gardeinas 40 anos. Xa está ben. Escribín o libro non por iniciativa propia, que tamén tiña ganas. Pero, bueno, dixen, pois non paga a pena alterar o pastel, pero Mato pediu.
Eu con Mato víame frecuentemente, véxome, e Mato un día dixo, mira, Mero, eu empezo a perder memoria, sería ben que viñeras unha pila de días a Lugo, xantábamos xuntos, e convén que fales desto, convén que fales desto outro, mira, acórdaste que isto foi ali, as 50.000 pesetas que gañamos en Mondoñedo, acórdate que foron para crear o grupo de minusválidos de Lugo, Auxilia. E dixenlle, bueno, pero aí houve unha salvedade porque alguén moi chulo de playa ti compraches unha guitarra. E dixo, sí, compramos unha guitarra a fulanito, que non vou dicir o nome. E dixen, bueno, pois eso non está ben, porque os demais chupamos do frasco. Claro, era onde dixo, bueno, non pasa nada. Pois non pasa nada. Todas esas pequenas minudancias que nin siquiera saliron no libro. O que pasa que é triste chegar a unha historia do país en donde ti cuantifiques tantos renuncios e que por riba hoxe o nome de Fuxan os ventos se vexe involucrado en homenaxes de institucións que calaron sempre, de organismos que calaron sempre. Aquel Fuxan os ventos de anos anteriores ao 83 nunca deitaría por aí. Non. Que va. Por iso vos digo que non sei que paga a pena que leades o libro, é a miña opinión, eso sí, documentada, está aí, que o dixeron eles, están aí os recortes. Celebran 50 anos de Fuxan os ventos e aí vai un recorte en donde recoñecen que pararon 20 anos. 20. E máis, as declaracións que non as puxen, din que se xuntaban para comer o cocido a principios de novembro. Durante 20 anos non fixe eso. A quen ya non se permite facer esa historia. Parar 20 anos. Como que? Neste país, no estado en que está. Que va? Aguantando declaracións como fixo Paco Vázquez no seu día, que dixo que prefería que os seus fillos aprenderan inglés que aprenderan galego. A quen ya saliu cantando unha canción e poñendo verde. E empezamos a canción en inglés, para que nos entendera. E tuvemos a ben cantala diante da súa casa, co volumen a toda hostia, para que se enterara. Claro que sí. Nunca máis volvemos cantar na Coruña. Xa sabemos o que nos xugábamos. Pero alguén tiña que dicilo. Fuxan non o fixo. Nos grupos, que é unha triste experiencia, hai dúas cousas que poden pervertilos, ademais de todo isto que vos contei. Unha é o medo, había xente con medo, e cando se mesturan polo medio intereses, de calquera tipo, incluso partidarios e de siglas. Os cantores non poden calar nunca nin calar nada. E ademais de non poder calar, non poden estar atados absolutamente a nada e teñen que ser críticos incluso cos propios e tirarlles das orellas. Cando se perde a liberdade, cando hai medo ou intereses, os grupos empezan a fracasar. E eu escribín este libro, costoume realmente moito traballo, sei que iba a discrepar de moitas das cousas que se dixeron, de moitas historias e relatos bonitos que se contaron, incluso relatos que chegan a ser ciencia ficción, pero que non son así. Eu quero construir a nación en riba da verdade, non de mentiras. Moitas gracias. Un cacho de trozo de pedazo da Quenya, imos vos cantar unhas cancións, Pilocha, Tino, se queredes acompañar xa sabedes, podedes facelo, cambioche de silla. Sí. Importa. Dicía, no, todo o contrario.
A guitarra está máis ou menos. Mirade, no libro tamén vai contado unha historia moi breve, pequeniña. Tedes que ser vos lectores. Vos lectores. Vai contado a historia desta canción que vos vou cantar, a primeira que eu fixen na miña vida. É a canción do carro. Eu fixena no ano 72, 73. Realmente tiña que pensei no, fui un consciente. Eu tiña que cantar algo que falase da miña matria. A miña matria é a Terra Cha. O meu poeta sempre foi Manuel María, porque ademais de amigo, íntimo, de moitas cousas, sentimos moitas cousas igual. El foi o primeiro que me falou de que por riba de ideoloxías está a humanidade. E entonces eso non o poñen os libros, eso descúbrese. Eu collín o libro de Terra Cha e dixen, bueno, pois deste libro ten que sair a miña primeira cantiga. Reparei na canción do carro. Coa canción do carro chamáronnos de todo. Chamáronnos ruralistas, chamáronnos... Bueno, todo o que podedes imaginar. Non entenderon o poema. Tampouco podían entender a canción. A canción do carro non fala de nostalxias nin de volver atrás, a recuperar o carro e a traballar como se traballou hai séculos xa. Non, non. Trata da soidade que se pode sentir na Terra Cha. A Terra Cha é unha extensión enorme que permite ver moito, moito ao lonxe. Moito. E a xente da Terra Cha miramos ao lonxe, precisamente para reflexionar por dentro. Os ollos non significan a paisaxe que se mira. Miramos para dentro. É unha experiencia de análise propio. E saca unha palabra aquí, Manuel María, que é señardade. A señardade é unha verba específica nosa. É un modo de soidade cando estás tan só que non estás nin contigo. Cando te encontras perdido, cando se che cerrou todo, cando te espantas do mundo porque te crees tan pequeniño, tan enano, tan foula, que sabes que ninguén se enteraría de ti aunque morreras. Esa soidade negra, esa é a que cantaba Manuel María na Terra Cha. Manuel María, cando escoitou a canción, celebrouno, e escoitouna centos e miles de veces, aínda en Monforte, na librería que tiñan, que tamén vendían figuras de Sargadelos, e díxome en varias ocasións, dixo que xa non concebía o libro da Terra Cha sin a música da canción do carro, que é un canto bastante suave, en donde, se facedelo favor, cantamos todos e sentimos esa emoción que a música pode participar da palabra. Canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, ante as regadas ao doso, faise no ar resonchío. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señaldade me espanta.
cernadura, sábese Carballo e Freixo, que fermos a súa feitura, que lixeireza do eixo, as cousas vanse arredando, por onde o meu carro pasa, carreta me va probando, traime a colleita pra casa, non canta na xa ninguén. Por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señaldade me espanta, non canta na xa ninguén. Por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señaldade me espanta. Bravo! Nos territorios da música, que a xente que escoita non o percibe, hai un sentir que nos fai cómplices. Entonces, aquela persoa que canta ten que ter, polo menos a limpeza, xa non digo a pureza, de exercer na verdade, de decir. En Fuxan non eran partidarios de musicar a Cunqueiro. Pois mira, por unha serie de prexuizos, nunca Fuxan os Ventos musicou a Cunqueiro. Eu dicía que era un autor... Eu conocino. Eu era pequeno, el tiña unha barriga enorme e era alto. Desde o meu punto de vista, iba moito ao Progreso en Lugo, porque ali tiña amigos, estaban Ángel Fole, estaba Trapero Pardo, estaba Puro Cora, que era o director por aquel entón, estaba Celestino Fernández de la Vega, estaba moita xente da súa proximidade. Eu enterábame das súas cousas e dos seus libros e da súa fantasía, da súa maxia, esa maxia que se exerce na literatura, que son os cantos e moi poucos. Teñen que estar tolos e ao mesmo tempo ser sabios para escribir esas cousas. Pero bueno, estaba denostado por aquel entonces en Fuxan os Ventos. Eu sempre quixen musicalo porque a min lelo, metíanme en mundos imposibles, a min barrenábame, a min rompíame os esquemas aquel home. Como é posible que a orella dereita de Antón de Leivas medrara e quen contaba o conto era un señor que estaba detrás e que lle veía medrar a orella e ao final dixo, oye, ti tes que ter algo nesa orella, carallo, que che medra moito. E dice, eu non teño nada, si son iguais. Foron medir a Universidade de Mondoñedo, que era na barbería do Pallarejo, e ali mediron a orella, o que medía non lle fixeron caso. Dixeron que era máis grande e o carallo. Pero non era, que eran iguais. E dixo, pois eso ten que ter maxia dentro. E achegáronse e dice, hostia, que se escoita o mar do Orzán. Arre, caralho. Na orella dereita de Antón de Leivas escoitábase o mar do Orzán. A partir de entonces, os que quixeran escoitar o mar, pagaban. Menos unha rapaza de moi buen ver, que era a que ele estimaba, e os nenos era gratis. Un día, estando na barbería da praza de Mondoñedo, moi cerca de onde está a figura que hoxe puxeron, estaban afeitando a barba a Antón de Leivas. Botaronlle tal, ras, era de noite, porque isto xuntábanse de noite, ás 8 da noite. E nun momento, cando iban pola mitade do afeitado, ras, desaparece a luz, quedan escuras. E dixo o barbeiro, dixo, non te afeito, que che pego unha jadañada aí, e menudo Cristo que armamos, desangrasteme aquí, ou rabaño che media orella, eu que sei, pode pasar, quedas así, mañá xa acabarei. E dixo, aí chega a luz.
Sentiu-na chegar. Sentiu chegar a luz. Pensade por un momento, eso, hai que estar tolo como unha puta cabra e ser sabio ao mesmo tempo para poder explicalo e poder escribilo e transmitírnoslo a nós para que nos emocione, para que nos envolva no seu engado. Bueno, a mí sempre me gustou e por eso musicamos, temos un traballo feito sobre el, sobre Cunqueiro, sobre... Por eso vos digo que ten que estar tolo. Ten que estar tolo e ao mesmo tempo ser sabio. Un home pregúntalle a outro cal é a súa virtude para enamorar as mozas. E el contallo. E dille, mira, con auga de 7 sedes. E empezalle a contar unha historia. E o que atende non entende nada. Pero contalle como pode enamorar as mozas. Eso, o mestre foi Cunqueiro, o mestre da cultura tradicional posta en libro, só a fixo redonda e clavada Cunqueiro, axudado por moitos dos golfos que estaban con el, Ángel Fole, por exemplo. Conta Ángel Fole, está por aí en algún sitio escrito, que Cunqueiro comía moitas troitas. Comía de todo, era un gran comedor e bebedor, competente, moi competente. Ali en Lugo, na Casa María, á beira do río Miño, na Tolda de Castilla, pois iban comer as troitas os de sempre. Celestino Fernández de la Vega, que era moi tranquilo, silandeiro. Ás veces baixaba Luís Pimentel, Luxío Novoneira, pero naquela ocasión non estaba. Estaba Celestino Fernández de la Vega, Ángel Fole, que foi o que non contaba, Trapero Pardo, que eran amigos desde a infancia, os dous procedentes de Mondoñedo, do seminario, estudiar ali, e entonces sabíanse, coñecíanse ben, e máis el. Cunqueiro chegou 10 minutos antes. Conta Ángel Fole que cando chegou levaba comidas 15 troitas. Dice, e o cabrón sentou con nós e asistiu-nos. O cal quer dicir que comeu as 15 máis as que comeron eles. É dicir que tiña un bo dente. Bueno, eu xa notades que teño unha certa admiración por Cunqueiro. A min molestábame moitos prejuízos, os prejuízos que tiña a xente con respecto a cousas que lle puderon suceder. E máis, eu tuve a cara dura de preguntarlle a Xosé Trapero Pardo, que era prácticamente da miña familia, preguntarlle, dicirle, oye, pero como foi capaz de meterse nestes saraos o Cunqueiro? E explicoume, e dixo, mira, Mero, o medo, se o tes por ti, gobernalo ti. Pero se che meten medo, amenazando a túa familia e os teus fillos, calas e sométeste ao que manden. Aquelas palabras que resultaban cruéis de dominio e sumisión enténdense cando van pasando os tempos e a vida. Enténdese que moitas veces, se te amenazan con que lle fan dano aos teus seres queridos, ti és capaz, mesmamente, de traicionarte a ti mesmo. E sería o que pasou. Mirade, Cunqueiro escribiu unha cantiga preciosa que se titula Adorna. Por favor, cantádea. Eu teño unha adorna que me regalou Tino Vaz, ainda teño na casa. Unha jamela. Bueno, jamela. Efectiva, o que pasa é que está a carón dunha adorna. Sí, están xuntas. E eu sempre que cantamos esta canción, eu sempre lle digo a xente que se deixa rolar pola adorna, que se imagine deitado en riba dela no mar, sin ir a ningures, e que soñe. Os soños ao final fanse realidade, acábanse as fantasías. Os primeiros en conseguir a ciencia son os tolos, e despois veñen os científicos a ver se é certo. Sí. Por eso que adorna vai e ven que o meu amor ten.
señor, ai alba da rosa beilar, poñereille velida un ventiño no mar. A dona Maie ven, que o meu amor ten, a dona Maie ven, que o meu amor ten. Poñerei unha frauta máis un rei señor, unha longa soidade como a do mar maior. A dona Maie ven, que o meu amor ten, a dona Maie ven, que o meu amor ten. Na illa de Cortegada poñereille un galán, por pastor das mareas co seu remo na man. A dona Maie ven, que o meu amor ten, a dona Maie ven, que o meu amor ten. Poñereille unha gaita no chico da ría, Unha ave laneira no medio do día. A dona Maie ven, que o meu amor ten, a dona Maie ven, que o meu amor ten. Pois nada, foi un placer enorme estar con vos, agradezovos a vosa compaña e tedes aí as verbas dun disidente. De acordo? Moitas grazas. Semiña, señor, ai alba da rosa beilar, poñereille velida un ventiño no mar. A dona Maie ven, que o meu amor ten, a dona Maie ven, que o meu